Máis de 80 golfistas disputaron en Monforte o torneo inaugural 18 buratos. A competición serviu para inaugurar oficialmente a ampliación do campo monfortino, que pasa de 9 buratos a 18 cun percorrido de preto de 1.600 metros cadrados. Un salto de primeiro nivel para estas instalacións e o Club Río Cabe, que contou cunha axuda da Deputación de máis de 40.000 euros. Esta renovación permitirá xogar na capital de Lemos competicións internacionais e ser un dos campos referentes de golf a nivel mundial na modalidade pitch and putt. Ademais, supoñerá un aliciente turístico máis para a nosa provincia. O rianxeiro Daniel Varela recibiu da man do presidente da Deputación o pau gañador do torneo, no que se repartiron numerosos premios entre os participantes. Este campo está hecho para ti, claramente. Está hecho para ti. Sobre todo os xogadores que participades en este. Tiñe que cho giren ao revés. Tens que aprender a xogar ao dereito, en vez de ao revés.